Moi boa xente, que tal, como estamos? Hoxe estamos de estrea, aquí en Non Vale Furar. Hoxe estreamos viaxando con Bieito, que nos levará por campos de toda a xeografía galega. Campos máis humildes, segunda autonómica, terceira autonómica, primeira autonómica, e hoxe estamos na Ulla, campo do Club Deportivo San Mamede, que se están xogando as castañas como locais. Vamos a ver un partido da Segunda Galicia, Grupo 2, Santiago Grupo 2, donde enfrontaránse Club Deportivo San Mamede e o Lamela. Lamela cuarto clasificado e as cousas van estar totalmente emocionantes. Uns intentando engancharse nos postos de arriba, os outros, os locais, intentarán escapar da queima. Vamos a ver que pasa. Eu xa te aviso. Anomalías gravitatorias o Xeneva. Hai que ser cuartos, hostia, pasa por hoxe, Vamos! Dame una vena. ¡Lamela! ¡Bien! ¡Lamela! ¡Bien! ¡Lamela! ¡Bien, coño, bien! Vamos, vete! Va! Figui! Antes de comezar, para abrir boca, un bo partido de veteranos, un clásico dos sábados á tarde. E vai o gol, ollo, nah, pasado. Estamos aquí con Sabela Maceira, presidenta do Club Deportivo San Mamede. Como é o partido de hoxe, Sabela? Imagino que nervioso, porque claro, xogades por moito ao final. Sí, a ver, nós evidentemente ahora levamos unha temporada que por desgracia non hai ningún partido que sea fácil. É dicir, non, todos os rivales son durísimos, ao final compiteche calquera equipo poder ganar ou perder contra calquera. Entón, pois, lógicamente, o Lamela sempre é un rival que se nos complica, pero bueno, eu confío plenamente no equipo, ojalá podamos rascar os 3 puntiños. E se tes que, se tiveres que mollarte con un resultado para hoxe, que dirías? 3-2. 3-2. Fútbol! Muy bien. Vamos, Paul! Bien. ¿Dónde coño estás? ¡Hostia! ¡Juan! Está hecho de carallo. ¡Mira, sangre! Vaya. Vamos, César! Vamos, César! ¡Dale cara! A ver! Vamos, André! Partido complicado, partido moi táctico, como din os que saben desto. Vou aventurar, vou pronosticar un resultado para o final do partido. Van a 0, só no descanso. 2-1 a favor do San Mamede. Ao final xóganse máis, ten que ir polo partido. A ver que pasa. Non contábamos nós vir ao campo do San Mamede a topar un xogador do Barcelona aquí.
Non, questa non posso. Por que estás aquí, Rubén? Porque son do Lamela, son dese pueblo, e además, pues, sempre fomos aficionados deles. E meu irmán, pues, está de segundo adestrador. Ajá. E como ves o partido? De momento 0-0, está a cousa disputada, como ves? Un partido un pouco embarullado, de moito pelotazo, pero bueno, ambiente bonito. Máis nivel hoxe aquí en Samamé ou en Balaídos onte? Seguramente aquí. Seguramente aquí. E para acabar xa, cando te veremos no Lamela? Algún día? Pensas retirarte aquí, por exemplo? 100%. Aí queda. ¡Pero cómo, hombre! ¡Dani, vamos! ¡Niño, Danilillo! Que charlamos un rato de pelo. ¡Otra, fuerte! Su puto amo. Es muy bueno. Buenísimo. Pide ni perdón. Payaso. Pero as que me dan a min que? As que me dan a min que? Onde ti no campo? Onde ti no campo? Bueno, pois partido feo, campo pequeno, non se dá xogado a fútbol, verdad? Pero bueno, importantes son os 3 puntiños, asegurar a cuarta plaza e tomar polo para a semana Ciri, partido bonito. A ver se damos o liderato aos nosos da estrada. Queremos ganar, pero partido moi complicado, a ver se alguén promete un churrasquiño, ou que? Home, haberá que falar co míster e ca directiva. Ten que levar a licor de Melide, a ver se ofrecen un churrasco, senón temos que axudar a estrada, ou que? Xa pouco vos xogades, non xogades prácticamente nada, Mal deste non podes formato, subir. ahora mesmo xa non xogamos nada, non podemos subir, o terceiro temos lá 9 puntos. A cuarta plaza que temos case asegurada é pouco máis. Boa temporada, cuartos, unha liga Moi boa complicada. segunda volta, a primeira moi mala, pero moi boa segunda volta, ganamos case todo. Bueno, levamos un pouco o son do partido, tivemos normais o balón, pero estamos nunha dinámica que, bueno, estamos intentando cambiala e, bueno, sempre que non empezan a salir as cousas, pois poñemos nerviosos, non hai gol, pois un pouquiño, ese é o resumen. É o que nos leva pasando xa toda a temporada, pero bueno, vamos a ver se salimos de aí. Bueno, creo que vamos terceiros pola cola ahora mismo. Creo que descenden 2, non sei se haberá arrastres, pero bueno, nós o que vamos a fazer é competir o máximo, como a hoxe, vamos, e intentar que empecen a salir as cousas. É o objetivo, imagino, claro, a ver arrastres, intentar quedar o máis arriba posible, porque nunca se sabe. Quedar o máis arriba posible e non descender, manter a categoría. E po ano, pois, darlle máis caña. Pois xa acabou o partido, estamos co home de negro do encontro, con Xoel Laya, por certo, és compañeiro futbolístico de Dani Cabo, hoxe o encargado de repartir xustiza. Nunca se fala cos árbitros dos partidos, a verdade é que é unha pena, porque pensamos que é parte importante tamén do fútbol. Nada, queríamos que nos dares un poquinho as túas opinións. A ver, foi un partido bastante competido entre o Samamés e o Lamela.
E, bueno, a primeira parte tamén gustoume máis, desde o punto de vista de arbitral, digamos, non? Porque sí que houve dúas entradas, que foron, bueno, as dúas da amarilla, dos derribos temerarios aí no medio campo, pero foi un partido máis dinámico, digamos. Ao inicio da segunda parte sí que foi un pouco máis trabado. Está trabado que tuveches a opción de pitar un penalti. Penalti que, bueno, foi o Sama medio, pero... Víchelo claro. Eso hai que tomalo rápido, ten que ser pitar e... Foi no momento, vin que se adiantaba e que o do Lamela golpeaba o xogador e non dudei. É que xa nos parece complicado moitas veces, agora co fútbol de bar e demais, parece complicado xa eso, estar aquí, joder, ao momento xa tes que acertar. Sí, sí. Eso sí, desde a grada tamén te digo, non escoitei críticas ao árbitro. Bueno, esa é boa señal. Se non somos protagonistas, digamos, eso é... Pois aquí as declaracións de Xoel Laya, acordarse, parte importante do fútbol sempre os árbitros. Tedo en conta. Pois ata aquí, xente, ata aquí chegou este primeiro episodio de Viaxando con Bieito. Vedes que me levou tempo que ata me saiu barba, Pero seguiremos traballando e perfeccionando cousiñas para que o vindeiro capítulo sexa aínda un pouquiño mellor. Por outra parte, esta semana toca seguir os dous equipos que viñamos a ver, o San Mamés e o Lamela, os primeiros que viaxan a Silleda para enfrontarse a un equipo que xa non se xoga nada. E como decía Piru, moi sabiamente, deberán gañar para escapar deses postos quentes de descenso. Por outra banda, o Lamela recibe na casa o Cire Melide, primeiro clasificado, empatado puntos con o SP Estrada, e, como dicía o seu xogador Fran Castro, o xogador do Lamela, intentarán aguarlle festa aos melidenses para cercar o triunfo polo título aos seus veciños da Estrada. Pola nosa parte, nada máis. Acordádevos de suscribirvos e seguirnos en todas as redes sociais e vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta. Chao!